Bo día a todos e a todas, eu son a Andrea Veiga, xornalista de Ciencia e dou-vos a benvida á segunda sesión do Ciencia en Feminino, que é o ciclo de entrevistas e mesas redondas que levamos a cabo en colaboración ca Deputación de Pontevedra co Gallo 8M, o Día Internacional da Muller, durante todo o mes de marzo. O obxectivo é reflexionar sobre a situación da muller na ciencia, non? Falar sobre a presenza feminina nas áreas STEM, tamén sobre o teito de cristal e, sobre a fenda salarial, entre outros moitos temas que podemos tratar, non? Pero antes de comezar, imos dar a benvida á coordinadora da área de Igualdade e Benestar Social, Sandra Bastos, que nos acompaña cunas palabras de apertura. Entón, hola Hola, Sandra, que tal? moi bo día a todos e todas. Encantada de estar aquí con vos, de compartir este foro tan necesario, este novo podcast desta edición de 2026, co ciclo Ciencia en Feminino, que promovemos, como ben decías, Andrea, dende a Deputación xunto con GD Ciencia. Todas as sesións deste maravilloso programa son importantes, pero certo é que esta, centrada nos estereotipos da muller na ciencia, é especialmente necesaria. Tendo en conta que os datos de matrícula de mulleres nas carreiras e estudios STEM. Para min, para a Deputación de Pontevedra, é un prazer participar na benvida desta mesa redonda en nome da institución provincial, que conta con 3 grandes mulleres expertas de diferentes ámbitos da ciencia. Como sabedes, porque esta non é a primeira actividade deste ano de Ciencia en Feminino, con motivo deste 8 de marzo, temos lanzado a campaña A nosa meta, a igualdade. É un lema que estou segura que cobra importancia para todas e sobre todo para as mulleres protagonistas deste ciclo, non? Mulleres con grandes carreiras que, por ser mulleres, de seguro que estiveron tamén cheas de obstáculos. Primeiramente, seguramente pola falta de referentes nas súas profesións. Falla ter mulleres nas que verse reflexiadas. Andrea seguro que vas presentar polo miúdo, pero falo de Laura Castro Souto, profesora de Ciencias da Computación e Tecnoloxías da Información na Universidade da Coruña, experta en Inteligencia Artificial, que é necesario. Glora González Fortes, paleontóloga e investigadora da Universidade da Coruña e do Centro de Investigación Interuniversitario das Paisaxes Atlánticas e Culturais. E Beatriz Fernández Domínguez, profesora de Física Cuántica na Universidade de Santiago de Compostela. Moitísimas gracias ás tres por acompañarnos hoxe e por compartir o voso tempo, experiencias e coñecemento neste ciclo. O gallá chegue a moitas nenas e mozas. O gallá todo que hoxe abordemos nesta mesa de debates, esa acollido entre elas, sirva para impulsalas e encaminhadas á carreira científica. Os datos que coñecemos non son moi alentadores, non? Porque as mulleres seguimos sendo menos nos grados de ciencias, pero é imprescindible que teñamos un liderado femenino neste ámbito. E, sobre todo, que continúe, porque, como ben sabemos, moitas das veces a mulleres temos que escoller a veces co tema de o noso proxecto de vida, a nosa decisión persoal, con moitas outras cargas que todavía a día de hoxe quedanos moito por percorrer nese sentido, non? As cargas que temos as mulleres no que refire aos cuidados e demais que, como se sabedes, pésanos moitísimo e a veces obrigan a tomar decisións para un lado ou para outro. Pola nosa parte, imos seguir traballando a favor da igualdade e do benestar das mulleres. Nós sabemos que isto non é unha data, non? Ou un mes que aproveitamos porque xa que temos ese foco para poñer en riba da mesa todo o que viño reivindicando. E tamén celebrando, non? Que onde estamos, que hemos chegado hasta aquí gracias a moitas outras mulleres, non? Pero o traballo sabemos que todos os días do ano, en todos os ámbitos, dentro da casa, fora, nas institucións, na sociedade, temos que ser capaces de facer entre todas e todos, porque temos que ir nisto da man, porque non imos chegar, iso está claro. Así que, non me queda nada máis que agradecer de novo a vosa participación, a vos que escoitades, que nos vades acompañar hoxe. Estou segura que esta conversa vai ser moi inspiradora e nos axudará a chegarnos un pouco máis a nosa meta, que é a igualdade. Moitísimas gracias.
Moitas grazas, Sandra, de novo. Pois sí, esperamos que, bueno, pois sirva para derrubar, non, estereotipos esta conversa que imos ter entre nós. Entón, pois nada, moitas grazas, Sandra. Bueno, agora sí, entramos no tema que nos traeos aquí, non? Que é como derrubar os estereotipos da muller científica dende as primeiras imaxes que aparecen na infancia, como poden ser, non, os contos ou as películas, as series, os videoxogos mesmo, e ata, bueno, os retos máis actuais, non? Como poden ser os nesgos na intelixencia artificial. Entonces, para falar disto, temos a sorte de contar con 3 investigadoras de institucións galegas universitarias que traballan en ámbitos científicos e tecnolóxicos moi relevantes. É o caso, bueno, como ben anunciaba Sandra Bastos, non, de Gloria González Fortes, paleontóloga e investigadora da Universidade da Coruña e do Centro de Investigacións Interuniversitario das Paisaxes Atlánticas e Culturais. Tamén Laura Castro Souto, profesora da Universidade da Coruña no Departamento de Ciencias da Computación e Tecnoloxías da Información. Concretamente, bueno, pois é experta, non, en inteligencia artificial e tamén investigadora, non, no Centro de Investigación en Tecnoloxía da Información e das Comunicacións da UDC. E, finalmente, pois Beatriz Fernández Domínguez, que é investigadora do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, que é un centro mixto, non, da Universidade de Santiago e da Xunta. Entón, imos dar a benvida ás tres. Hola, que tal? Hola. Hola, que tal? Bueno, pois moitas grazas por acompañarnos hoxe ás tres para poder falar, non, dun tema, pois como dicía Sandra, non, tan necesario como é derrubar os estereotipos da muller científica. Pois nada, entón para empezar gustaríame ir ao principio, non, de todo, que como adiantaba xa, pois falar da infancia, non? Moitas veces os primeiros referentes pois aparecen iso, o que comentaba, non, nas actividades que facemos de pequenas, como poden ser pois ver películas, ver series, ler contos ou mesmo pois xogar a videoxogos, por exemplo. Entón, claro, por exemplo, quería empezar por ti, Beatriz, por exemplo, cando pensas, non, na túa infancia, que imaxe tiñas dunha muller científica? Hola. Bueno, primeiro, encantada de estar aquí con vos hoxe. Eu, na miña infancia, cando penso, bueno, nos referentes que eu tivo, a verdade é que teño que dicir que non eran moitos, quizáis porque o meu ámbito era un ámbito moi dunha clase media, onde realmente a imaxe da única muller científica que me pode vir á mente é a de Marie Curie. Bueno, paradóxicamente eu seguín ese exemplo, pero non precisamente por ter a Marie Curie. Ou seja, incluso pensando no instituto, se eu penso no meu instituto, que eu estude en Ourense no Instituto das Lagoas, a pesar de que na época na que estive eu había unha xeración onde o profesorado sí que fomentaba o pensamento crítico, a maioría do profesorado que eu tiven no ámbito de ciencias foi masculino. Quizáis para min o único referente vendo o ámbito familiar non é un referente directo porque non había ninguén que se dedicase ás ciencias na miña familia, era algo, toda a miña familia dedicouse á administración, ou seja que a ciencia era como algo que non se falaba no día a día, eso está claro, pero sí que eu tive a sorte de que a miña nai é unha crack nas matemáticas, ou seja, tiña un cálculo mental moito máis avanzado do que temos calquera da nós a día de hoxe, ou seja, ningunha das súas fillas herdamos o seu cálculo mental e eu creo que ela, sí, é certo, o sea, a rapidez no cálculo mental, ou seja, outras cousas sí que podemos herdar, pero esa rapidez non a herdamos, non? Entonces, eu creo que ela sempre estaba facendo cálculos de precios bueno, analíticamente tiña unha mente impresionante e ela sempre ten dito que lle tería gustado, bueno, pois seguir nalgúna carreira científica, pero que, bueno, pois que naquel momento decidiu facer unhas oposicións, que era o que máis se adaptaba pois a unha muller naquela época a día de hoxe sigue sendo alguén que lle gusta moito as matemáticas. Pero para min sería o referente máis, de forma indirecta, quizáis o máis relacionado coa ciencia. Claro, sí, que, bueno, claramente os referentes tamén poden vir da familia, claro, pois está genial. Claro, no teu caso, Gloria, como paleontóloga, claro, que referentes poderías ti atopar na túa infancia? Mira, quizá a cousa é un pouco xeracional, non?
Cando eu era unha nena non tiñamos referentes como científicas ou aqueles que incluso se pensas nos debuxos, nos contos, o científico era un home, normalmente era un home. E igual pensabas, eu ia máis orientado ao ámbito biosanitario, aínda que logo fixen bioloxía e tirei por outro lado, non? Pero alí sí, ser médico, vías médicos, non que eran mulleres tamén. Eu penso que faltaban referentes na ciencia como mulleres. Ao meu caso un pouco igual particular, porque a miña infancia foi marcada polas mulleres e polas nenas, no sentido, e non vivín o teito de cristal, ata que entrei no mundo laboral, quizáis, non? Porque eu estudiei nun colexio para rapazas, un colexio de monxas, que eu estou totalmente que isto quede claro, non? Pola educación pública e os colexios mixtos. Pero no meu caso foi un colexio de nenas, onde quizáis as voltas pensando nestas cousas, os meus referentes eran nenas, as miñas profesoras eran mulleres, a estudante que era mellor en matemáticas era unha nena, tamén en deportes, a que corría máis rápido era unha nena. Despois eu só tiña irmás e só tiña curmáns, entón era un universo de mulleres. Alás polo meu pai, que tamén quizá por eso tiraba moito por nós, que estudáramos, que traballáramos, que podíamos chegar onde quixésemos. E foi así, na miña realidade como rapaciña. Tamén, cando cheguei ao instituto, foi a primeira experiencia mixta, digamos, nun aula, pero o meu referente ali foi a profesora de bioloxía, que era unha muller, eu estudiei no Sánchez Cantón, en Pontevedra, e a profesora de bioloxía para min era maravillosa, é para todos, é unha muller seria, moi organizada, as súas clases eran maravillosas, eu penso que todos temos un moi bo recordo dela. Te digo, ata que cheguei ao mundo laboral non topei o teito de cristal, tampouco estudando, ou non fun consciente, digamos, tampouco estudando bioloxía, tiñamos compañeiros, compañeiras, bioloxía molecular, que foi o que fixen eu, éramos maioría de mulleres, fun afortunada nese senso, penso eu. Tamén é verdade, pensando nos referentes, e acabo, que Non te si, preocupes. o nome que soa máis é o de Marie Curie, é verdade, se estudias as ciencias biolóxicas tamén. E as voltas tamén estaban presentes as mulleres nos artigos, en descubrimentos importantes, pero non éramos conscientes de que eran mulleres. Lynn Margulis, por exemplo, non? Que descubriu a orixe evolutiva da célula eucariota, pero firmaba como Margulis, e foi un profesor que nos dixo Lynn Margulis era unha muller. Ou Rosalind Franklin no descubrimento da estrutura do ADN, non a coñecebamos. Agora é coñecida, pero no segundo, eu ata segundo de carreira, ninguén nos falou de Rosalind Franklin. Entón, faltaban eses referentes, non eran coñecidos para a sociedade en xeral. Claro, sí, de feito é que os referentes non, polo que vexo, vanse atopando, non? A medida que pasa o tempo, ao final, a medida que vas coñecendo. Bueno, pois no teu caso a túa disciplina, pero bueno, claro, pois vais avanzando. Claro, no teu caso, Laura, que, bueno, a informática, non? Que é un campo moi masculinizado. Claro, quería preguntarse o mesmo, non? Que cando pensas na imaxe, bueno, pois dunha muller científica no teu ámbito, claro, que imaxe tiñas ti de pequena? No, resonan moito comigo as palabras tanto de Beatriz como de Gloria. Non había referentes sobre a informática desde os anos 80, imaginade, ata agora. No imaginario que había entón estaba
non totalmente ausente, porque despois estiven pensando en algún exemplo nos debuxos, sí que lembro, pero é certo que nese eido que eu penso que che inflúe tanto como crianza, incluso como adolescente, que é o que tives máis próximo, non? As profesións, os oficios, máis que profesións incluso, que tives alrededor nos que ti te podes proxectar como crianza, pues, costureiras ou perruqueiras ou, non sei, pues, xente que traballa na hostalería. A ciencia para min naquel momento estaba moi lonxe. Sí que é certo, como dicía Gloria, que, claro, vindo dun entorno humilde, sí que había esa sensibilidade das adultas, especialmente de miña nai tamén, por estudar, non? Eso que elas eran conscientes de que non puideran facer, bueno, pues transmitirnos esa disciplina, decir, bueno, estudar é o que che vai dar abrir as portas para un futuro, bueno, pues máis próspero, non? Que o que temos. Pero visibilizar eso como unha carreira na ciencia, penso que o salto era demasiado grande, era directamente inviable. De feito, pensando tamén nestes temas que íamos falar hoxe, eu penso que nin sequera éramos moi conscientes, nin incluso no instituto, de que a ciencia era algo que se seguía construindo. Falamos destes exemplos, Marie Curie, moitos dos científicos, científicas, historiadores, lingüistas, filósofas, dos que nos falaban nas materias, falábanos deles en pasado, non? Entón, ao final, como ti vas adquirindo coñecemento no sistema educativo, ten sentido, non? Porque adquires coñecemento que está máis ou menos como establecido, non? O que ten lógica que estudemos, cousas que se sabe que son así. Pero eu penso que falta un pouco, ou agora boto de menos, o ser consciente de que a ciencia non está parada. É dicir, incluso a lingüística, cousas que poden a mellor a priori parecer que non teñen tanta variabilidade ou non están expostas a tanto descubrimento, non? Como descubrir unha estrela nova ou un cometa ou unha lei da física. Claro, parecen cousas como que xa se sabe que son así. Entón, non sei se de pequenas somos, ou penso que de pequenas non somos conscientes, non sei se a día de hoxe os esforzos que facemos por transmitir o feito de que as disciplinas científicas son algo vivo, no que dedicarse a elas contribúe a que, bueno, pues sigamos coñecendo cousas que non sabemos ou que coñezamos cousas mellor do que antes se sabía que eran. Bueno, pues penso que é unha reflexión interesante, non? Entón, bueno, eso, os referentes que tiña non eran científicos, si eran ese tipo de referentes no esforzo e na procura de, bueno, pues un futuro mellor. O exemplo que sí, que quería compartir con vos, que para min a día de hoxe sí que o catalogo como, vale, pues alguén que era unha nena, que ademais era como moi habilidosa tecnolóxicamente, non sei se o lembraredes, era na serie do Inspector Gadget, que tiña unha sobriña, que era o que o sacaba sempre de todos os líos, e sempre o sacaba pues, usando trebellos electrónicos, non? Entón, bueno, eu penso que ao final resona tamén con eses exemplos que podes pensar de profesoras que te inspiraron na secundaria. Eu lembro moitísimo a miña profesora de xeoloxía. Eu non estudei despois xeoloxía, pero sí que a lembro como unha persoa, unha muller moi segura de como quería que fora a súa vida, como moi contenta, moi satisfeita, moi aliñada coa súa profesión como a súa identidade, non? Non sei, ese tipo de actitudes máis que coñecementos ou mellor son os que penso que poden chegar a inspirar e que permanecen desde logo na memoria. Claro, sí, totalmente, porque ademais, bueno, agora cabe destacar, non, que agora, co paso do tempo, agora vos pasades a ser referentes, non, como investigadoras tamén. O papel da muller na ciencia pois está nos vosos diferentes ámbitos e vos sodes pois un referente máis. Entón, claro, eu quería preguntar, non? Que seguro que, bueno, pois hai xente que nos está escoitando e que igual son nenas máis novas, que igual pois queren non saber que facer coa súa vida, que estudar, por exemplo. Claro, entón, para que poidan sentirse identificadas, non? Quería falar, non, das vosas propias carreiras. Entón, falábamos de, bueno, como a vosa posición dentro da vosa infancia, non? As vosas referentes, pero agora quería coñecer, non, en que momento, non, decidichedes dedicarvos á ciencia, bueno, ou á tecnoloxía. Claro, pois, Gloria, por exemplo, non sei en que momento, pois, decidiches dedicarte, non, bueno, a paleontoloxía neste caso, estudar bioloxía. Sí. Bueno, a miña especialidade, inda que traballo cos paleontólogos,
considérome paleontóloga agora, pero é unha destas especialidades ou ciencias interdisciplinares, non? Eu cheguei á paleontoloxía dende a xenética e o que fago é estudios de xenética e de xenómica en restos paleontolóxicos e tamén arqueolóxicos. Entón, estou ali un pouco no medio entre as ciencias biolóxicas e tamén o mundo máis humanista, como traballo en colaboración con arqueólogos tamén. Entón, a min é o que me gusta, estar un pouco ali en contacto coas dúas. Eu escapei sempre moito especialiceime nas técnicas, pero gustábame unha visión máis ampla, unha aplicación tamén no mundo das humanidades, que tamén me interesaba. A min como rapaza nova gustábame moito a historia, e cando cheguei ao instituto gustoume tantísimo a bioloxía e tamén porque coa familia estábamos moito en contacto coa natureza. Nos chegaba os fins de semana e íbamos ao campo e meu pai falábanos dos páxaros, dos árbores, do ciclo da auga. Eu cheguei á bioloxía e ao instituto gustoume moitísimo. Estudiei bioloxía convencida, pero despois, durante a etapa investigadora, fixen a tesis en xenética con aplicación na acuicultura, porque aquí en Galicia os departamentos de investigación, a investigación en aqueles tempos, a finais dos anos 90, estaba moi enfocada ao desenvolvemento da acuicultura. E cando rematei, non quería seguir por ali, por esa vía, foi cando coñecín a Aurora Grandal, que é a investigadora aquí na Universidade da Coruña, que foi pioneira nos estudos moleculares dos restos paleontolóxicos. E querían iniciar unha liña de investigación en xenética, entón ali atopei a mí o meu camiño realmente. En realidade, xa aperto por outra muller antes que a min. E continuei por ali, estou vos falando, era o ano 2009, cando tiven o primeiro contrato como investigadora na Universidade da Coruña, e despois continuei no estranxeiro, estiven en Inglaterra, en Alemania, nos últimos anos en Italia, tamén por iso, cando quero falar galego, venme un pouco italiano, e trabuco. Non se nota. Os pido disculpas tamén por isto, pero foi un pouco así, non? Foi construindo unha carreira tamén fora no estranxeiro esta unión, non, das ciencias e das letras. A paleoxenómica en sí é unha área de investigación puxante. Hai moitos fondos europeos que invertíronse nos últimos anos nesta liña de investigación. Hai postos de traballo nas universidades, non, para esa especialidade. Despois, cando voltando a España, é máis difícil, porque ou estás cos xenetistas ou estás cos paleontólogos. Eu, por sorte, atopei o meu posto un pouco ali no medio. Pero é un camiño aperto por unha muller aquí en España. Tamén debo dicir que o tempo que estiven fora, os líderes neste ámbito eran maioritariamente homes. E penso, xa falaremos tamén do ámbito laboral, pero eu aquí síntome moi valorada polos meus compañeiros, tanto homes como mulleres. Estamos creando novas vocacións e veo que tanto rapazas como rapaces novos interésanse pola paleoxenómica. E debo dicir tamén que cando estive no estranxeiro non era tanto así. Eu tiven que esforzarme moito máis porque a miña voz se sentise, as miñas opinións como profesionais cando estiven traballando fora, que non tanto en España. Non digo en España porque eu falo da miña experiencia particular, no grupo onde estou. Sen embargo, eu ia coa idea que na Inglaterra, en Alemania, ia atopar unha sociedade moito máis avanzada neste senso. Que non foi así, a miña experiencia.
Penso que aquí toda a sociedade está ou estivo traballando nos últimos anos con resultados moi positivos e que non debemos baixar a guardia, non? Claro. Pero Non, debemos pois, estar bueno, tamén moi orgullosos de como a sociedade española traballa e sigue traballando na igualdade, que son cousas que fora ás veces nin se plantean, a claro. desigualdade. Claro, bueno, pero agora, pois, se estás nun ámbito, non, que é tan agradecido, non, coa túa voz, por así dicilo, non, que escoitante e todo, pois perfecto. Nada, Sí, é que agora podes estar sí, desde un posto de onde podes liderar, non tes que claro, subir a voz. Eu síntome claro, afortunada tamén por eso. Non teño claro, que cambiar o meu aspecto, ou o meu tono nas reunións claro, para sentirme valorada escoitada. e Sí, escoitada, exacto. sí, totalmente. Claro, Mm. agora quería preguntar, Beatriz, e ti, como decidiches, no, entrar nunha carreira científica? Máis aló dos referentes, claramente. Sí, eu tiña claro que, bueno, eu tiña moitas ganas de saír, de facer cousas, tiña moitísima curiosidade, quería realmente saír do meu ámbito e, sobre todo, quería experimentar. Tamén teño que dicir que o feito de que no instituto pois éramos 3 amigas que tiñamos os mesmos intereses e que queríamos contribuir de algunha maneira á sociedade, pois que as 3 que nos decidíramos a facer física e vir a Santiago, eu creo que eso tamén axudou moito a cruzar unha carreira que física non hai que esquecer que está pois maioritariamente é unha carreira maioritariamente masculinizada, non? Entonces eu teño que recoñecer que o sentir o apoio dese grupo de amigas da masa, non? Que é tan difícil de contrarrestar nalgúns casos, axudoume moito. Creo que o pasamos moi ben e que, ademais, bueno, física é unha disciplina para min fascinante porque non só che ensina a pensar, ensinache a ver como funcionan as cousas, dende o máis pequeno ata o máis grande, dende a cuántica ata as estrelas, e, sobre todo, algo no que eu atopei realmente o meu ámbito foi no ámbito experimental, é dicir, un ámbito no que ti podes montar dispositivos, onde o tocas todo, por exemplo, nos meus experimentos que facemos en física nuclear son experimentos que teñen un tamaño o suficientemente manexable como para diseñar o experimento, facer as simulacións, montar os experimentos, es decir, conectar todos os cables, utilizar instrumentos sofisticados, despois medir os datos, ver como se producen esas reaccións, tomar eses datos con a través de data acquisition, o sea, de sistemas de adquisición de datos tamén moi punteros, que nos permiten logo traer estes datos a casa, traballar con eles, a casa, quero dicir, o IFAE ou na facultade onde estemos, e poder traballar con eles, eu creo que eso é algo no que me realizo moito e que creo que é o que lle tento transmitir a toda a xente que ven pois a traballar connosco nestes experimentos. Creo que o ámbito de física é un ámbito un pouco máis duro do que comentaba Gloria, ou polo menos eu vivino así, o mellor tamén é xeracional. O sea, eu creo que no noso caso, no feito no IFAE hai moi poucas mulleres, é unha brecha na que se está traballando para poder conseguir que haxa máis mulleres traballando en física de partículas, en física fundamental. E a pesar de que aquí, o que di Gloria, eu síntome moi recoñecida, non teño ningún problema e creo que sí que se me escoita a voz, creo que foi un traballo moi, non complicado, pero sí difícil e, sobre todo, que levou moito tempo. O sea, eu fixen 11 anos no estranxeiro, é certo que eu xa fixen a tese fora, co cal son un produto máis francés que galego, ás veces tamén o creo, porque fixen moitísimo, teño moita conexión con Francia, pero, bueno, logo volvín cunha ramo e Cajal e logo finalmente xa me incorporei dentro do sistema universitario galego, ou seja, que dou clases e tamén fago a miña parte de investigación dentro do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías.
E aínda que son profesora de cuántica, eu realmente o que adícome a entender o núcleo atómico, é dicir, como se mantén ese núcleo unido e cales son as forzas que o manteñen unido, e sobre todo como ese núcleo tan pequeno, ¿no? Algo que está dentro de cada un de nós, porque biolóxicamente podemos falar das células, pero as células están compostas de átomos, os átomos de núcleos e así sucesivamente. Entón, esas cousas das que nós formamos parte, logo son as que realmente rixen a vida das estrelas e todo o universo, ¿no? Entonces, creo que a experimentación que facemos é moi interesante, pero tamén inclúe experimentos que se fan fora. O sea, nós todos os experimentos facémonos en grandes laboratorios, é dicir, no CERN, en Suiza, en Francia. Eso significa que tens que levar os teus dispositivos que creas aquí a fora, e poder liderar esos experimentos significa poder conciliar unha vida familiar na que tes que estar o mellor fora 2 ou 3 meses, porque esos experimentos entre que os montas, tomas os datos, te dan o tempo de feixe nos laboratorios para poder xestionalos, é un período que tes que estar ausente e alguén ten que coller esas responsabilidades. Entón, eu teño que agradecer moito a miña parella, que foi alguén que sí que conciliou de maneira a súa vida laboral coa miña, e conseguimos poder vivir en paralelo, que non é fácil. E eu creo que iso tamén é unha dos grandes problemas que existen na muller e na ciencia, porque chega un momento onde moitas das miñas alumnas que en algún momento están decidindo se van a continuar despois de facer a tese, que xa fixeron unha parte de investigación moi importante, pregúntanse se continuar ou non. E a razón polas que algunhas non deciden continuar é porque é difícil conciliar. É difícil conciliar esas ausencias, esas conferencias que tes que marchar e volver, aínda que son moi gratificantes, porque son gratificantes unha vez que un experimento funciona, hai moitos errores, o sea, hai moitos errores, non, hai moitos fallos, é dicir, hai moitos experimentos que non funcionan. E todo ese traballo que está detrás é un traballo arduo que é difícil conciliar coa vida familiar. Pero, bueno, eu creo tamén que cada vez hai máis concienciación, hai cada vez máis facilidades, aínda que neste ámbito hai cousas que se sean todavía difíciles de organizar, pero sí que se está traballando moito e eu creo que dentro do IFAE tamén se está facendo moito para que cada vez veñan máis mulleres a carreiras máis masculinizadas, como pode ser a carreira de física. Claro, sí, tocabas, un tema que pareceme crucial, porque de feito, eu polo 11 de febreiro, Día da Muller e a Nena na Ciencia, fixen un podcast con 3 investigadoras do CICUS que, de feito, subliñaron, non, este problema que hai coa conciliación que comentaba Beatriz agora. Entón, pois claro, agora que entramos neste tema, pois quería preguntarvos tamén a vosa opinión dende as vosas perspectivas, Laura e Gloria, porque, a de Beatriz acaba de sinalala. Non sei que opinades, porque, penso que pode ser un punto de encontro, non, entre toda a muller investigadora, este problema coa conciliación. Non sei, Laura, que opinas sobre este tema. Sí, a ver, ás veces eu teño medo de idealizarmos demasiado a vida científica e que non saia, como moi ben comentaba agora Beatriz, o día a día, non? O que supón, ao final, dedicarse á investigación, que é un mundo moi exixente, non? Hai cousas que non podes poñer en pausa, efectivamente. E ao mesmo tempo, non é só o proceso, que efectivamente para chegar a un resultado, as cousas non saen a primeira, nunca, eso é así, senón tamén está ao outro lado, non? O que se nos exixe dentro do sistema como como medida desa productividade, non? O que hai que estar continuamente examinando, continuamente publicando, continuamente como chegando a unha serie de rankings, a unha serie de cuantificadores que non sempre teñen en conta a vida das persoas, non? Hai aproximadamente un ano, precisamente polo 8M, eu asistín a unha palestra na que a científica falaba do éxito sen pausas vitais, non? Parece como que só se pode ter éxito en xeral, pero isto é moi certo para min, non? Dentro da ciencia, dentro da vida da academia, da investigación, só podes ter éxito se non tes pausas na túa vida por ningún outro motivo, non? Como que tes que estar dedicada, e xa non digo 40 horas a semana, senón 50, 60 horas da túa vida cada semana exclusivamente a ser productiva científicamente. Iso
non é sostible. Eu penso que iso as novas xeracións o teñen moito máis claro, no sentido de que, claro, eu persoalmente, pero penso que xeracións como a miña e anteriores, educábanos nesa cultura do esforzo, na que non sempre na balanza tipos o esforzo, pero a túa necesidade de descansar, a túa necesidade de para seguir rendendo, ter esas pausas, non? Esas recuperacións, esas desconexións. Eu penso que grazas a tamén, bueno, que socialmente lle damos máis valor á saúde mental e a outro tipo de aspectos, eu penso que xa non todo vale, xa incluso a xente que empeza e que quere facer unha tese, bueno, quere facer unha tese, pero quere seguir tendo a súa vida familiar, a súa saúde relacional, e iso penso que vai traer cambios necesarios, que o mellor non fomos quen de conseguir, porque tamén cada época histórica, cada xeración ten as súas loitas, entón se cada a nosa loita foi tamén, como comentaba Gloria, que nos escoiten, sen ter que falar máis alto, sen ter que repetir, demostrar simplemente estando facendo o noso traballo que somos igual de válidas, etc. O mellor a loita da seguinte xeración é, bueno, ten que ser compatible ser unha científica recoñecida, co feito de que eu agora pues, necesite parar ou necesite ter outro ritmo, ou que asumir que non todo o mundo ten que ter un ritmo estratosférico durante toda a súa vida profesional, non? E que iso, bueno, pues que se entenda e que se normalice. Claro, sí, total, porque ademais eu vira un artigo que non me lembro onde se publicou, pero que dicía que as mulleres despois de ser nais publicaban moitísimo menos. Claro, polos paróns que, bueno, pois que se levan a cabo evidentemente todo. Claro, non sei, Gloria, que opinas ti deste problema, non? Coa conciliación. Eu estou totalmente de acordo co que dixeron Laura e Beatriz. Na miña experiencia tamén dicir, eu agora estou atópome moi ben e moi valorada aquí. Levo na UDC neste grupo dende o 22, 3 anos, sí, casi 4. Casi 4. Pero eu iniciei a tesi doctoral no 2000. Esta unha carreira lunga e moitas veces con moitas dificultades. Dificultades que en parte son comúns cos compañeiros homes, pero que no caso das mulleres teñen un hándicap añadido, non sei se dicir hándicap, non pode non ser a palabra, non? Pero o momento de dicir a miña vida personal ou a familiar, se queres ou non queres, se podes ou non podes ser nai, non? Que para nós non é unha decisión que podes pospoñer para sempre, non? Como que eu teño compañeiros que mellor son pais aos 50 anos e non pasa nada, pero nós non podemos, non? Esta cousa de conciliar. Eu penso que de base hai un problema que toca a todos nós, homes e mulleres, e que estamos na investigación en carreiras que a veces maiormente son moi vocacionais, entón, e sobre todo ao principio, quizá rectifico ali un pouco, porque vamos con esta premisa do esforzo, as nosas xeracións, que vamos formadas no esforzo e tamén como mulleres, a min tanto a miña nai como esta profesora de bioloxía dicíanos que o importante que era ser independentes económicamente, que igual é unha cousa que agora é normal, non? Todos pensamos que desarrollarnos profesionalmente e persoalmente, homes e mulleres, pero na nosa época a miña nai non traballaba, as miñas tías tampouco, entón tamén era isto, ser independiente, económicamente era fundamental. Entón, para min, durante moitos anos, e para as miñas amigas, as miñas compañeiras na universidade, esa era a guía, unha autoexixencia tamén no laboral e tamén acadar esa independencia. Se inda por riba vais nunha carreira que é vocacional, en parte, non? Adícaste a iso. E despois hai un sistema que oblígate continuamente. Eu teño agora 48 anos e non... E a meu... Publiquei en revistas como Nature, Science, tive fondos de investigación, fui un investigador principal. O meu posto de traballo non é estable aínda. Entón, é unha carreira que pódese alongar moitísimo, teño compañeiros homes os que lles paso o mesmo, e nós
a maiores desto temos a decisión que tes que tomar de formar unha familia propia e se a formas despois tamén o cargo que tes, a carga que tes dos coidados dos rapaces ou dos pais cando cos anos tamén son dependentes, e teste que multiplicar e o día ten 24 horas e non podes dar máis e despois é o cansancio acumulado, o estrés e vaite a saúde tamén, non? Entón eu penso que ali hai que facer unha reflexión e tomar medidas a distintos niveis, non? Eu, no que cada un de nós pode facer, non sempre unha túa opción o deixar de publicar ou ser menos productivo e, ao final, o debes... Hai períodos, eu teño períodos nos que non fun tan productiva, porque non era viable, non era compatible coa vida personal. E, aínda así, o sacrificio no personal foi moi forte. Eu, as novas vocacións, as persoas que queiran dedicarse á investigación e no meu ámbito que o que coñezo, eu dígolles, é unha carreira de fondo, entón vivide tamén a vida, no sentido, non vos queimedes, porque hai que ter presente que hai un risco alto tamén, non? De chegas, pero como chegas? Entón penso que ali estamos chegando, que houbo, non? Chegar a un equilibrio que igual nas nosas, a nosa xeración non o tiña tan presente e as xeracións novas son máis conscientes desto. Empezando porque fan deporte, porque fan tamén outras cousas para estar, non é só o traballo. Eu penso que nós, ou ao menos na miña experiencia, eu recordo cando comecei a tesi que aqueles que decidían ter familia sendo xovenes con 20 anos, 20 e poucos anos, eran casi motivo de mofa, como non lle interesa tanto a ciencia e como se veía como unha cousa negativa. Eu penso que iso era un erro enorme, non? Esa visión. E que deberíamos traballar, pero obviamente non somos só nós as investigadoras ou os investigadores, non? Que podemos decidir, non, eu vou contra o sistema, entón agora non publico este ano, dedico-llo a outra cousa, non? Tes que continuar, pero tamén o sistema ten que recapacitar un pouco sobre as exixencias, porque a xornada laboral non dá para responder a todas as exixencias dos períodos de evaluación. Continuamente vas, agora para conseguir financiación para a investigación, agora para conseguir financiación para o teu contrato como investigador, e un non parar. E ali temos dende as distintas escalas, da universidade, as consellerías, o Ministerio de Universidades, como planteamos a carreira investigadora, tamén para fomentar as vocacións, porque Marie Curie ou Margarita Salas son casos excepcionais, pero a ciencia que poden tirar, non, por tantas ciencia de calidade, etcétera, etcétera. Pero tamén debemos pensar na masa, non, en crear científicas, técnicos de laboratorio, xente en programación, que teña tamén unha vida persoal compatible, persoas que traballan a gusto. Claro, sí, total, porque ademais, bueno, chamoume a atención unha cosa que dixeches, porque ademais, bueno, pois isto, non, da vida persoal, de conciliar, bueno, pois ambas facetas, non? E tamén mencionabas o tema da estabilidade. E, de feito, pois falando con estas investigadoras, claro, tamén dicíanme que, de media, a chegada á estabilidade acadábase aos 45 anos. Que parece, claro, que é unha barbaridade, claro, porque con todos os gastos que, bueno, conlevan vivir simplemente, pois, jolín, que chegar aos 45 sen ter estabilidade toda a vida, pois, bueno, pouco teño que dicir, a verdade. Claro, claro, bueno, o título desta mesa, non, tamén nos leva, pois, ao presente e ao futuro tamén, bueno, a tecnoloxía e a inteligencia artificial. Entón, claro, quería preguntar,
claro, a tecnoloxía, especialmente a inteligencia artificial, non está a ter pois cada vez máis impacto na nosa vida. Entón, pois Laura, non, como experta en inteligencia artificial, quería preguntarche, non, se existe o risco, non, de que os algoritmos pois reproduzan presuizos de xénero sobre a profesión científica, sobre todo pois en carreiras como as vosas, non? Como que mencionabades ao longo, bueno, das vosas respostas que están tan masculinizadas. Pois a resposta é moi fácil. En realidad non é que sexa un risco, é que o raro sería que un produto que construímos nós, que bebe da nosa sociedade, que dista moito de ser ideal, non tivese Claro. eses nesgos e non os reproducise e non nos amplificase. Entón, sería un pouco o que chamamos este pensamento máxico, non? Porque eu fago algo con moi boa intención, moi super boa intención, vai ser como moito mellor que a min e non vai ter os meus condicionamentos, tanto do que está presente como do que non está presente, vale? Porque moitas veces, claro, non sabémolo ben, non? Por exemplo, na tecnoloxía, que é un eido absolutamente masculinizado, non é só que representemos moito máis o ideal masculino, os intereses masculinos, os xeitos que se asocian coa masculinidade, senón que incluso, ainda que quixeramos fomentar o outro lado para balancear, non temos datos sobre ese outro lado, non? Claro. A outredade está silenciada, está invisibilizada, non podo inventar o que non coñezo. Entón, claro, isto é o que pasa con moitos modelos cando falamos a día de hoxe de inteligencia artificial, referímonos case sempre aos grandes modelos de linguaxe que están dando soporte a toda esta inteligencia artificial xerativa coa que xeramos textos e imaxes. Entón, non nos pode sorprender que ante, bueno, pues unha solicitude, un texto, os resultados teñan moito máis do que hai na sociedade e cando intentan inventar sempre vai ser, o sea, cando intentan ir para o que non está tan representado, sempre vai ser porque llo pedimos expresamente, non? Pois xérame unha imaxe dunha muller científica. Claro, ese resultado vai ser aínda máis estereotipado porque non hai de onde imaginar, porque non hai imaginación. Aquí sempre lembrade, isto é o que dicimos sempre na divulgación da inteligencia artificial, son calculadoras, buscadores de patróns. Se non teño patróns dos que copiar e dos que bueno, pues reproducir, pues a imaginación de momento está nos cerebros humanos, non temos máquinas que imaginan por nós. Entón, bueno, efectivamente, o risco é do 100%. Claro, claro. E como poden as persoas que investigades en tecnoloxía como evitar que os sistemas de inteligencia artificial como perpetúen estes estereotipos? Entendo que con adestramento, non? Por así Pero dicirlo. non só, aquí a chave apuntaba a Gloria antes cando falaba da súa propia, bueno, da súa propia trayectoria, como ela está encaixada nun mundo no que conecta outras áreas de coñecemento. Eu penso que durante moito tempo na tecnoloxía se fixeron cousas o mellor non con tanta colaboración co resto da sociedade, pero algo, o sea, de xeito que se chegou a un momento no que a importancia da tecnoloxía é tal que xa non se pode seguir facendo así. O sea, vale, por circunstancias, pues a tecnoloxía funcionou creando sistemas que eran creados por persoas que non tiñan formación en socioloxía, que non tiñan formación en filoloxía, que non tiñan formación en filosofía, que non tiñan formación nada máis que en electrónica, en programación, en matemáticas, pero eso é un subconxunto moi pequeno da sociedade. Estamos construindo, cando, bueno, os grandes programas o que facían era calcular datos ou, bueno, pues, digamos que traballo utilitario pues non era tan importante, pero na última década, sobre todo, a cantidade de programas que temos que xa non é que nos sirvan de utilidade, senón que son a base de prácticamente o día a día de moitas persoas, para informarse, para divertirse, para comunicarse. Claro, todas esas actividades deixan de ter ou comenzan a ter unha parte de impacto social, impacto emocional, impacto mental que só estamos recoñezando porque estamos vendo que o feito de que se fixeran de espaldas a todas esa multidisciplinaridade que, por sorte, estamos reivindicando cada vez máis, pois foi moi mala idea, porque está tendo efectos, bueno, non previstos ou, bueno, pois moi negativos, por desgraza, non? Entón, a solución pasa porque a tecnoloxía, bueno, admitamos, non só admitamos, senón que reaccionemos ao feito de que non a podemos construir únicamente desde os ceros e os uns, non? Que a temos que construir
desde o momento en que pensamos é boa idea construir este sistema, vale? Desde ese momento necesitamos, é boa idea non pode depender únicamente de que eu estea, bueno, o soño americano, non? Nun garaxe en non sei onde, e que como teño un ordenador e teño esa potencia de construir algo que fai cousas e non necesito nin sequera, o que dicía Beatriz, non necesito construílo físicamente. Esa, para min foi un pouco o que me chamou ao mundo da informática era iso, que eu podía construir cousas só cun teclado e unha pantalla e que lo funcionaba, e facía cousas, non? Entón, pero claro, o que eu fago na miña casa, se de repente o vai usar 1000 persoas, 10.000 persoas, 1 millón de persoas, moitos millóns de persoas en lugares con culturas, sensibilidades, legislación diferente, iso quedame demasiado grande. Claro, claro, sí, é que ligado a isto, non, da inteligencia artificial, quería preguntarlle, non, a Beatriz, bueno, a Gloria, as dúas, pero, bueno, podemos empezar por Beatriz. Claro, nun sector tan masculinizado, non, como é a carreira de física, quería preguntar que estereotipos non pode reproducir a inteligencia artificial na túa profesión, neste caso, Beatriz? No meu caso é clarísimo, o sea, é Sí, Einstein. claro. Einstein, o sea, todo o mundo pensa no científico como Einstein, ninguén pensa que pues, a física é os experimentos que facemos son totalmente colaborativos, é dicir, a día de hoxe os experimentos que se fan no CERN teñen 2.000, 3.000 persoas traballando nun experimento, o sea, é moi difícil que aí haxa un Einstein, o sea, hai 3.000 persoas que contribúen desde un punto de vista técnico, desde un punto de vista de bombas de vacío, electrónico, bueno, diseñando os programas científicos, administrativo, porque xestionar 2.000 e 3.000 persoas tamén pasa por ter persoal administrativo e persoal de recursos humanos que é capaz de, bueno, sacar todas as licitacións, ou sea, hai todo un traballo detrás que non é a imaxe estereotipada de Einstein, non? E, evidentemente, esta imaxe estereotipada de Einstein pon as mulleres moi atrás, porque pois, a maioría as imaxes que temos das mulleres en física, por exemplo, son sempre pois, que traballan moito, que sí, que consigan as cousas, pero porque traballan moito, non porque sexan brillantes ou intelixentes, non, elas sí que consiguen cousas, pero é despois de moito esforzo. Cando tú ves o mellor, por exemplo, coa cantidad de carga que temos, ademais da carga laboral, eu creo que facemos 1000 cousas, moitas veces eu creo que facemos moitísimas máis cousas que conseguir as cousas pouco a pouco, non? E, aparte, eu creo tamén que un dos problemas que tamén existe nas carreiras científicas, isto creo que en xeral, que as imaxes que nos transmiten a IA, pois calqueira sistema, pois desde ChatGPT, Gemini, Grok, o sea, todos os que están a día de hoxe disponibles, pois transmiten unha muller, unha visión da muller un pouco sexualizada, non? Ou seja, ti lle pides figura de muller científica e te aparece unha tía espectacular, impresionante, non existe diversidade, porque un pouco, evidentemente, o que comenta Laura, é un reflexo do que se construe, se eses algoritmos están baseados en datos onde históricamente a diversidade non foi visibilizada, non é que non existira, é que non foi visibilizada nin a diversidade, nin as mulleres, o efecto Matilda, ou seja, non estamos, esa diversidade non está presente e, polo tanto, eses sistemas non poden reproducirlo, co cal os estereotipos das mulleres nos sistemas de inteligencia artificial pasan por mulleres moi bombi, que están genial, o sea, que por un lado eu estou totalmente a favor de que existan que exista toda a parte do espectro, pero eu creo tamén que hai unha parte moi importante que é a que se construe na adolescencia e que nesto eu creo que é fundamental que se comente e é que os adolescentes, as adolescentes, a miña filla, o sea, non utiliza porque non o permitimos, pero de momento utilizan a inteligencia artificial para, pois, consultana máis a menudo que os seus amigos, ou seja, o impacto que ten a IA sobre a adolescencia é brutal e, sobre todo, a presión estética para as mulleres é unha volta atrás, e eu creo que isto, os equipos como os de Laura que vos adicades máis a este tipo de, bueno, e equipos interdisciplinares que estades máis metidos neste tema de investigación, eu creo que é fundamental facer unha revisión e, sobre todo, non lanzar ao mercado, que era o que comentabas ti, pois non lanzar ao mercado un produto
que vaya a reproducir estos estereotipos que existían y, sobre todo, que siguen perpetuándose. É moi importante que exista unha forza institucional, que existan investigadores e investigadoras que traballen nelo, é fundamental. Creo que iso é algo que temos que poñer moitísimo esforzo. Sí, totalmente, porque ademais é o que diste que ao final a imaxe que se representa non dunha muller científica pois non cabe na diversidade en absoluto, totalmente. Claro, Gloria, ti que opinas? En plan, que pensas de como pode afectar, non, a inteligencia artificial no estereotipo da túa profesión tamén masculinizada, bueno, como comentaba ao principio. Mira, eu estaba pensando en un titular que saiu estes días, porque penso, se non, Laura me pode correxir, pero porque na inteligencia artificial sei pouquiño, non? Uso ChatGPT ás veces para correxir o inglés, para mellorar o inglés pros artículos. Pero en parte penso, non, que ao final o algoritmo traballa coa información que lle damos e que está disponível, non, nas redes. Antes buscabas en Google e agora é como unha busca que dá máis plural, non, con máis recursos. E outro día, a semana pasada, saiu un artigo sobre, non sei se recordades ou víchedes, a hibridación de neandertais e sapiens. É un titular no país sobre este artículo que vai publicado, non sei se Nature ou Science, que di que os neandertais elexían mulleres sapiens, que era algo así, que os homes neandertais en este proceso de hibridación elexían as mulleres sapiens, como se ten un abanico sapiens neandertal de mulleres ali esperando que chegue o macho neandertal que prefire as sapiens. A mí este título fun a ler o artículo original, non fala de elexir, non fala da xelta, senón que, polo que ven nos datos xenómicos, pode explicarse como mulleres sapiens que introducíronse, non se sabe en que modo, se violentamente ou non, por voluntade ou non, en poboacións maiormente neandertais. Isto era un pouco o que dicía o artículo, pero o titular era que eran os neandertais os que elexían as sapiens. Se despois tú fas unha pregunta ao ChatGPT sobre a dinámica de hibridacións sapiens-neandertais, pode darse que esta é unha das respostas que te dá. Cando metes a figura femenina como unha cousa que se pode elexir é que a mí parecíame un escándalo. E fun ler o artigo, é unha muller quen afirma o artigo periodístico, digamos. Entón, penso que ali a inteligencia artificial non é independente do que nós lle alimentemos, non? De como as preguntas que imos facer, as fontes de información que pode consultar. Entón, como sociedade, temos que estar moi alerta de como se interpretan os datos, como se comunican os datos, non? Penso que a labor que se pode facer dende o mundo científico e despois é fundamental o da divulgación, como se transmite á sociedade. Este é o máis recente, pero hai unha chea de artigos con un título impactante, sobre todo se ten que ver con un tema de hibridación que pasa por un tema sexual, onde poden meter a palabra sexo, e como esa asunción, non, que vai dirixido desde o home, o varón, e o que o macho da especie e o que elixe está a súa disposición todo o demais, non? Entón, ali, como sociedade e nos como mulleres, temos que estar moi alerta a este tipo de cousas e corrixilas cando acaden. Pareceume especialmente grave, alarmante, que quen firmaba aquel artículo era unha muller nova, non? Entón, penso que non podemos culpar o algoritmo. O algoritmo é unha ferramenta que temos aí que pode ser moi útil,
pero detrás desa herramienta hai persoas que a alimentan coa información, e sendo conscientes de facelo ou non tan conscientes, pero a resposta non é independente, non, desa alimentación. Claro, sí, totalmente, porque ademais, bueno, despois de calquera consulta, non, en ChatGPT, por exemplo, pois sempre hai que verificar para, por exemplo, para divulgar principalmente, porque, bueno, se non cometense erros Sí, como este, non, que comentabas agora. Claro, para sí, ir pero pechando, non era un erro, era un titular do país. sí, A non, sí, claro, divulgación, claro. Sí, claro, por eh, iso mesmo, o enfoque, non, por así dicilo, o que enfoque era non. totalmente tal. Claro, claro. Mm. Agora para ir pechando, non, esta mesa redonda, pois, bueno, xa que fixemos, non, como unha trayectoria, por así dicilo, unha radiografía, non, da carreira científica, das mulleres, bueno, por parte das mulleres, pois, quería, pois, facer así como, unha pregunta resumo, por así dicilo, e gustaríame, bueno, saber, non, para cada unha de vos, a través dun enunciado, un consello, non, que consello lle daríades a unha nena ou adolescente, non, que estea pensando a dedicarse á ciencia ou á tecnoloxía. Bueno, pois podemos facer así unha dinámica de que cada unha pois diga un pequeno enunciado, non, para poder definir esta situación. Mira, podemos empezar, por exemplo, por Laura, e logo pois Beatriz e Gloria. É un pouco Pois, difícil. claro, é moi difícil así como resumilo, pero ao final eu penso que non hai que ser especial. Igual un pouco redundando nesa idea que dicía, creo que era Gloria, na de que ou Bea, a verdade, ahora mesmo fállame, non sei cal das dúas mencionaba esa necesidade de que a ciencia non a fai unha persoa brillante, senón moitas persoas pequenas facendo moitas cousas todos os días, en todas as partes do mundo. Entón, quizáis a min me gustaría derrubar un pouco ese mito de que hai que ser especial e brillante para dedicarse á ciencia ou á tecnoloxía. Eu penso que o que hai que ter é curiosidade e ganas de seguir esa curiosidade a ver onde te cheva, onde te leva. Porque seguramente te leva, se a sigues, pois a sitios onde non estivo ninguén antes ou onde outra xente está intentando chegar tamén. Iso é, ao final, o espírito da ciencia, non? Buscar seguir a curiosidade que como especie parece que é un dos rasgos que nos define, non? Ese non escoitar un son e agocharnos como outros mamíferos máis pequenos porque isto vai ser perigo, senón decir, bueno, a ver que hai por aí, non? E buscar, sobre todo, non desde a individualidade, senón desde ese equipo, a ver onde nos leva. Entón, non hai que ser especial, hai que ter curiosidade e ganas de seguila. Beatriz, non sei cal é a túa reflexión. Eu vou facer un consello colaborativo e dicir, vou engadir as cousas que xa dixo Laura, porque Vale. evidentemente comparto totalmente a opinión de Laura e creo que é moi importante. Pois mira, eu vou engadir quizáis outro aspecto que me parece importante e eu creo que, bueno, o mundo necesita da nosa mirada, necesita que as mulleres estean presentes, necesita que nós esteamos aí, necesita que nós tomemos as decisións, que sexamos dende a diversidade de todo o espectro de mulleres que existe, de todo o espectro de seres humanos que existimos, que esteamos presentes, porque eu creo que a día de hoxe, e tal como se está configurando o mundo, a tecnoloxía, a ciencia son unha ferramenta de poder e que é moi importante para cambiar o mundo. E por iso necesitamos estar representadas, que non se trata de ser especial, como decía Laura, pero sí que necesitamos estar aí para deseñar o futuro da sociedade na que queremos vivir, porque a día de hoxe é fundamental que esteamos todas aí. Completamente. Claro, e Gloria? Eu casi tamén sumome, faría máis que aportar algo máis un resumo, non? Si que é unha carreira de fondo, de lunga, é unha carreira colaborativa, onde vas a traballar con moita xente, coñecer xente, depende a que niveis, non? A leves, pero en xeral a interaccionar con xente de distintos países, distintas culturas, eso enriquece moitísimo como persoa e tamén a túa visión como profesional, non? Máis ampla. O que dicía Beatriz agora que é importantísimo, non? No mundo que vamos, vemos un panorama un pouco inestable, que conte coa visión das mulleres desde unha posición
de independencia, non? Onde podas aportar, se és líder na tua investigación como líder, se faz parte do equipo, non necesariamente liderar, pero todo suma, que é importante que estemos nesas posicións onde podamos influir. Ás veces a forma de abordar o traballo e o esvilupo das nosas especialidades, non? Diferente a visión femenina da masculina, e todas suman, pero é importante estar aí. Claro, sí, completamente. Ademais, bueno, pois gustoume, non, esta reflexión de que precisase a nosa visión tamén, a visión das mulleres na ciencia, neste caso. Pois nada, quería dicirvos que moitas grazas, non, as tres, a Laura, a Gloria e a Bea, por compartir a vosa experiencia, bueno, e as vosas reflexións que foron super interesantes, de verdade. Pois nada, grazas tamén, bueno, pois a todas as persoas, non, que nos escoitaron durante esta hora, bueno, nesta segunda sesión, non, do Ciencia en Feminino. Entón, pois nada, despedímonos e moitas grazas ás tres por participar. Moitas Moitas grazas. grazas.